Unha situación concreta nunha comarca donde sabemos e coñecemos que os índices de paro están moi por riba da media galega. Ademais, esta empresa, Arteixo Telecom, neste momento é un exemplo, igual que ocorriu con Tesolar, de como funcionan as grandes empresas cando chegan a Galiza, ou cando chegaron a Galiza nos anos 90, a finais dos anos 90, consiguen compromisos, digamos, consiguen financiamento público, adquiren uns compromisos e, justamente, cando rematan eses compromisos, liscan de Galiza e deixan as empresas desmanteladas, deixan os traballadores na rúa e os cartos públicos serviron nese momento para fortalecer os intereses únicamente das empresas. Creo que esta é unha reflexión de fondo que deberemos facer en algún momento, como se funcionou, como se funciona coas axudas públicas e que se lles pide ás empresas. Eu quixera facer un pouco de historia porque vou coñecer a historia desta empresa. Como en xaneiro de 2001, Itatel, un dos provedores do sistema de telecomunicacións máis importantes no ámbito mundial, abría as súas fábricas nas Pontes, da man do plano de desenvolvemento asinado pola Xunta, Endesa e as organizacións sindicais, co apoio do instrumento digamos, económico do que está dotado o Goberno galego como o EUGAPE, cunha axuda de 4 millóns de euros a fondo perdido, dun investimento inicial de 7 millóns de euros. O obxectivo da empresa italiana era doblar a súa produción de decodificadores de televisión digital terrestre cunha plantilla inicial de 38 mozos e mozas empregadas para clientes como Madritel ou Quiero Televisión. A inauguración, evidentemente, asistiron o presidente da Xunta, en aquel momento o señor Fraga, 3 conselleiros e o embaixador de Italia. Quebrou Quiero Televisión e deixa a fábrica das Pontes sen carga de traballo e obriga a apertura de expedientes de regulación de emprego no ano 2002 até marzo de 2003. Tras numerosas xestións políticas, sindicais e pola presión de traballadores e traballadoras, entran o Santander Central Hispano e Endesa e pasa a ser accionista mayoritaria. Acádase un contrato para unha de 30.000 decodificadores, o que garantía plena carga de traballo até abril de 2005. De feito, en novembro de 2004, cunha produción de máis de 6.000 decodificadores a razón de 200 diarios e coa contratación de novos traballadores e traballadoras e quendas para garantir o ritmo de produción. Justamente nese momento, cando a empresa inicia un expediente de extinción de contratos e o peche definitivo da fábrica para o 31 de decembro, estamos falando do 2004, justamente coincidindo co momento no que remataban os seus compromisos adquiridos coas axudas públicas, igual que ocorriu con Tesolar. Creo que ocorriu con máis empresas que non é o momento aquí de facer unha enumeración. Presentábanse nese momento dúas ofertas de compra. Por unha banda, unha empresa gaditana que garantía o mantemento dos postos de traballo, ofrecía unha ampliación ata 102 a finales de 2007, e por outra, Arteixo Telecom, fundada polo Goberno galego no ano 96, en 1996, que plantexaba o despedimento de 7 dos 38 empregados e presentaba un traslado das súas instalacións existentes na localidade coruñesa ata as Pontes. A finais de 2004, sen un proxecto industrial definido, coa aplicación de criterios que nos queremos calificar nesta iniciativa de político-urbanísticos e o respaldo da Xunta, Arteixo Telecom facíase con Itatel, con clientes como Alcatel, Renfe, Siemens e Soluciona. Na actualidade, o capital social de Arteixo Telecom é de algo máis de 7 millóns de euros repartidos en 1,2 millóns en accións, maioritariamente en poder de Global 10, representada por un antigo asesor da Consellería de Industria en diferentes legislaturas do Partido Popular. Como consecuencia, fundamentalmente, dunha mala xestión, efectivamente, por parte da empresa, Arteixo Telecom ten disminuído a súa cifra de negocio nun 43% en 3 anos. Período no que, a mediados, mediante a aplicación de sucesivos ERES acordados cos traballadores e traballadoras, ten reducido os gastos de persoal nun 21%.
En maio de 2013, o xulgado número 1 de Coruña ditaba auto de declaración de concurso voluntario ordinario de acreedores, a petición da propia empresa, de xeito unilateral e sorpresivo. No plano de viabilidade proposto pola empresa figuraban medidas como despedimentos de 46 dos traballadores e traballadoras, indemnizacións, rebaixas salariais dun 20%, desregulación da xornada, minorización do número de clientes e abandono das actividades de I+D+I. Justamente esas actividades que o Goberno galego tende a encherse a boca de grandes palabras cando fala delas. A situación foi trasladada ao Conselleiro de Industria. Constano porque así non o fixeron saber os traballadores e traballadoras. Hoxe presentamos unha declaración que poderíamos decir incluso de mínimos. Os traballadores e traballadoras están seguindo esta iniciativa e que esperamos contar co apoio cos diferentes grupos políticos. O Parlamento de Galiza insta ao Goberno galego a que desenvolver de xeito urxente xestións e actuacións para dotar de carga de traballo a Arteixo Telecom, a esta empresa. Unha empresa que podía ser punteira no I+D+I e que a súa mala xestión e a falta de titolización por parte do Goberno a levan nesta situación, co obxectivo de garantir a viabilidade da empresa e o mantemento dos postos de traballos e as condicións sociolaborais. Efectivamente, estamos nun momento no que os ministros, no que as persoas que teñan responsabilidade falan de non intervir na economía, pois é justamente o contrario. É un momento onde hai que intervir na economía, onde os poderes públicos e os gobernos deben intervir, porque moitas empresas que levaron axudas públicas vemos que as utilizaron para as súas condas de rendementos persoais nos seus consellos de administración e non para crear riqueza no país. Por isto, nos consideramos que é moi razonable o que pedimos, é algo, además, trasladado a este grupo parlamentar dende os propios traballadores e traballadoras e, como xa dixen antes, espero o apoio dos grupos da Cámara. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Adán. Para a defensa da emenda do Grupo Parlamentario Popular ten a palabra o señor Fariñas. Moitas grazas, señora presidenta.